Tino, Dime. estamos na que é a túa casa onde fai 8 meses un barco. Sí, señor. Non me deixa estar o patrón do barco. Si, tamén yo vigilo tamén algo, non? Mira, sento-me aquí, vou descalzado, veño para aquí. Aquí teño CDs, teño música, teño roupa, aquí todo é roupas. Despois un saco de dormir. E Tino, non tes medo cando estás aquí ti só no barco? A que che pode vir alguén? Teño bastantes aquí, teño... Para defenderte. Home, se me rompe unha porta unha da outra vez que viñeron dous e viñenme para roubar. E collín e pecín unha patada por os osos, parriñes aquí a fosa, bim, bam, bim, e para arriba. Martelo, a barra, cuchillos... Vida por vida, primeiro a mía. Ti lavas a túa roupa aquí e todo. Levar normalmente levo a lavandería. E entón despois, se son dúas pezas ou a roupa íntima, non lavo a seu. Aí, estou pescando aquí no muelle, congrios, porque normalmente os congrios que estou collendo, que se aquelan, pesan 9-10 kilos. Ti agora, de onde sacas algún ingreso? Teño unha paja de prejubilación. Teño vou para 59 anos e aos 60 eu xa teño 26 anos de guile, mas traballando en terra teño 10 ou 12 anos. No Gran Sol teño 24 anos. Tino, en que momento a túa vida se trunca para acabar? Cando morreu a filla, Cando morreu a túa filla? a pequena, tiña 31 aninhos ahora. Un couse, un couse bastante. De drogas xa empecín moi xoven, home. Empecín por un porro, despois unha raya de coca. Non me meteu ninguén na boca. Foi así. Como son as túas fillas? As miñas fillas, traballadoras, humildes, todo o mundo as quere, as aprecia. Elas sempre están aí, entendes? E eu non lle quero dar disgustos. A miña ilusión de deixar toda a merda esta e de conseguila ao jubilarme e volver para a casa. Juan, ti és o armador de tres de sempre, o dono deste barco. Sí. Por que lle deixas a Tino estar aquí? A ver, eu conozo desde chaval, pero é que non hai que ter con lazo consanguíneo para deixar a un compañeiro tirado na calle, e logo non miramos moitas ONGs que están mirando polo fame que hai no mundo e non miramos o que temos prácticamente na casa, o que temos a pé da porta da casa, os nosos conocidos, os nosos achegados. Non é mellor facerlle un favor a esta xente que non ao mellor a un que nunca vas a ver. Non digo que non se faja, pero mellor é facelo ao que tes cerca, ao máis cercano, empezar por aí.